Saudos de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Hoxe imos dedicar este pregunto oiro a falarlles de Francisco Asorei. Saben vostedes que foi un dos escultores máis importantes do século XX, foi requerido en vida para traballar en moitos puntos da xeografía española, pero agora, máis de 50 anos despois do seu falecemento, parece que quedou un pouco no esquecemento ou polo menos non ocupando o lugar que lle correspondería. Para iso, para poñer en valor a súa figura, ven de nacer a Asociación Cultural Francisco Asorei. Queremos saber un pouco máis deste colectivo da man do seu secretario que nos acompaña hoxe, Vicente Pérez. Moi boa noite, benvido. Ah, bom, ben Dicía que Francisco Asorei en vida foi requerido para traballar en moitos puntos pasou un pouco o contrario que a moitos artistas, non? que en vida non teñen repercusión e despois de mortos e cando, bueno, pues, cando se poñen en valor. No caso de Francisco Asorei pasou un pouco o contrario. Sí, é curioso, non? É unha, perso é unha que na vida foi requerido para traballar pois non só pois, a, en Galicia ou en España, senón pois incluso dende Sudamérica pois se reclamaban obras de, Deste escultor é eh, que pois pues, era moi, moi afamado en vida tivo moitísimos premios eh, tanto a nivel persoal como colectivo en obras que fixo con outros autores eh, parece ser que unha vez que finou e se enterrou no panteón de galegos ilustres mm, co consentimento da familia que aí quedaron as... Uh -huh o que son as lembranzas, non? As, as loas sobre el. Non, non houve nada máis. Fixose unha exposición eh, no ano 89, co eh, bueno, 100 anos, cumpríase os 100 anos do nacemento. Fíxose outra exposición fará dous anos, no 2011, uh -huh. co 50 aniversario do pesamento del. Eh, bueno, moi esporádicas, moi Eh, non, non é unha actividade que se va, desenvolva moi eh, continuadamente, non? Entón, pois, o que pretendemos por medio da asociación é que esas actividades pois, se desenvolvan máis activamente e, eh, bueno, participar de orellas toda a ciudadanía, ciudadanía galega. <laughs> Falábamos de que, bueno, está soterrado Francisco Asorei no Panteón dos Galegos Ilustres, isto xa é significativo, non? Xa dá unha pequena mostra, non? Da importancia que que tivo e que debería seguir tendo. Si, sí, penso que, pois mire, eh Castelao, eh, sin querer comparar, porque as comparacións son odiosas, então, pois Castelao, Rosalía, Risco, Alfredo Brañas, son persoeros que eh tanto a cultura galega como a sociedade galega valorou en vida e unha vez mortos, non? finados. E a Xorei, non sei se por algún motivo concreto, foi se olvidando conforme pasou o tempo eh, dende que finou, eh, bueno, pois, o que decíamos, non? que non se fai por, por velar por, pola figura e pola obra que disou en toda Galicia, en toda España, a Xorei. Significan as calles, as plazas de, das grandes cidades galegas temos catalogadas obras da Soreí en 33 concellos galegos creo que é unha parte considerable da, uh -huh. da geografía galega. Non? Aquí en Santiago temos grandes mostras non? Do, do traballo de, de Asorei, quizás tamén a xente un pouco pasa por diante, un ollo, pero non se dá conta non realmente do, do valor que teñen, ese é un pouco que se persegue. Pois, por exemplo, cando un mira para esa escultura de San Francisco, non? que é unha das máis significativas, sabemos que está aí, pero quizás por vela todos os días, pois non lle damos a importancia que deberíamos. Si sí, pasa e eh, pasou, non, que a xente sabe que está o San Francisco ali, uh -huh. pero non ten nin idea de que é da Sorei. Uh -huh. Igual que o capitelo, o escudo do Hotel Compostela, igual que na entrada do Concello de Santiago, no hall da entrada, está unha escultura da muller de da Sorei. Uh -huh. Tallem temos eh no seminario menor a Virxen que que está na, no patio eh é da Sorei. Nas na enseñanza está eh, un sagrado corazón, existe tamén eh, nas huérfanas o, a tumba do cardenal Herrera, eh, así que me lembre... Pero en no medicina, mai... algún busto, non? En medicina uh -huh. hai moitos bustos, non? O busto de Novoa Santos, o de Cadarso, hai unha placa Gil Casares, unha placa Carracedo, e eh, temos tamén o, o, o chamador da porta do Pazo de Bamonde del, non sabe, bueno, pasas por ali, non, non son pezas maiores, non, a uh -huh. mellor todas, porque hai algunha pois eh, que non ten esa consideración por ser máis de uso cotidiano. Uh -huh. Facer un catálogo, non? É o primeiro dos retos que se formula esta asociación Francisco Asorei, como vai o traballo, porque imagino que será un traballo duro, non? Pois sí, é un traballo bastante duro, é un traballo que, bueno, pois eh, le vamos facéndose a un ano e medio, e eh, ao principio, pois moi artesanalmente, porque, bueno, pois os medios que, que tiñamos non eran os aceitados, non? O mellor para facer ese tipo de traballo, pero agora organizándonos, contratando un fotógrafo profesional, que o que está a facer as fotos, cunha licenciada en en Historia da Arte, eh, bueno, con colaboracións de, de persoeiros, pois pues, que, pois, pues, tanto de artistas como de, como de profesores de universidade, pois pues, estamos intentando pois, pues, facer o académicamente máis puro catálogo e máis completo de Azorei. ¿no? Uh -huh. Tamén co, co objetivo de, de evitar algunha irregularidade, non? Sí, nos atopamos cando empezamos con isto pois, con un problema moi grande que, que pois, a obra é moi dispersa que hai moita máis de particulares co cal pois, a xente pois, estas son obras que levan pois, 80, 90 anos na familia esa era do avó e o que o neto que ten agora, pois a mellor nin sabe que é da Sorei. Esa mudou de casa varias veces, xa non ten o apelido do avó porque a mellor era por parte da nai. Entón é complicado pois localizar todas, non? E, vai, e hai moitas que están en paradeiro descoñecido xa desde vai moito tempo, non? Uh -huh. e, o fundamental que hai xente pois que de tres anos para aquí co motivo de do do acto que se celebrou conforme a, a dos actos que se celebraron conforme ao 50 aniversario do pensamento, pois eh, buscou que obras que ao mellor eh, eran do taller ou feitas por outras persoas eh, buscar que, que se meteran como obras de Sorei. supoño que para aumentar o valor non, uh -huh. non, non é un artista tampouco que este moito no mercado, non? Uh -huh. Ahora, pois, para... Fará... Un ano se vendeu o tesouro que o tiñamos os Luca de Tena en Madrid, os donos da OEC, e vendeuse, bueno, que saibamos, é a última obra que traspasou de mans. Temos o problema de que non nos din quen é o propietario. E iso, pois claro, a hora de vender irregularmente, non? Ou... Claro, eh, pois dunha vez chamaran para preguntar se si un se si un Cristo que era de, de cemento era del, nunca traballou o cemento eh, e menos ese tipo de, bueno, ningún material nin, nin esa figura, esas formas non? Uh -huh. entón eh, hai copias de, de escallolas que, pois, pues, a Sorei era moi altruista nese sentido, a viño viña un amigo por ali e eh, e lle daba unha escallola que tiña ali no taller ou tal, te regalaba, non? Entón, pois, ahora topámonos con bronces desas escallolas e a venta. Co cal, pois, mm, sospeitamos pois, que ese bronce está feito sin, Ajá. sin autorización, porque hai uns dereitos de autor que están en vigor, porque eh, a súa lei finou fai 50 anos, e eh, a lei de propiedade intelectual di que os herederos teñen, bueno, eh, a potestade dos dereitos de autor, durante 80 anos, co cal aínda quedan 20, neste momento 27, 28 anos de delitos de autor, e todo iso hai que pedir permiso, non para facelo. Eh, e bueno, pois eh, non se está a facer, en cuanto uh -huh. que hai casos esporádicos que non se está a facer. Uh -huh. Era outro dos asuntos nos que incidíamos vostedes na presentación desta asociación en que non se están a respetar os dereitos de de autor, ni para estes casos, nin tampouco pro que o mantemento destas pezas, non? Si, sí, eh para, para falar así do, do que nos atopamos no, bueno, no último ano e medio, pois o feito de, de que en Oviedo, por exemplo, haxa unha escultura que, bueno, pode ter connotacións ou non eh, ca lei de memoria histórica, que descoñezo esa parte, eh, hai un busto con o teniente coronel Teixeiro, que non ten inscripción ningunha, iso, pois, un soldado, non? Eh, o 26 de Nadal deste ano pasado, no 2012, unha brigada de obras, nin sequera foi cultura, nin un técnico de cultura, senón unha brigada de obras cun martelo hidráulico eh, eh, arrancou unha da base, a base a propia da, da escultura, cargaron nun camión de obras, un, como se cargou o ladrillo, en principio decían que era para restaurar, cando normal é que esas pezas se restauren in situ, non se leven eh, a outro sitio. Está en paradero desconhecido, hoxe falai con un concelleiro eh, en Oviedo, e me dico Mércoles na Comisión de Cultura van intentar saber onde está a peza e que se vai facer con ela, non? Pero, bueno, é eh, mirar que destrozos que danos pode ater, porque, bueno, é patrimonio deles, non? Xa non é só que sea xorei, xa xo non que cuidar o patrimonio de todos, eu penso que é o primeiro que ten que ter un un político, non, non se é do partido que sexa, que non estamos a falar de política, non. Fala usted deste deste caso, pero non hai que ir tan lonxe, non. Aquí na na nosa cidade tamén temos algún exemplo de malfacer, agora do a hora de restaurar, non? Pezas de de Si, sí, de restaurar ou bueno, por descoñecemento, por iso a mellor tamén é iso o problema, non? O descoñecemento de de que obras son da Asolei, non? eh, no ano 2006 o Concello de Santiago eh, deu unha licencia ao bueno, o banco que hai debaixo do hotel Compostela uh -huh. para limpiar a súa fachada excluindo, supostamente, <coughs> o que era o escudo e máis o capitel e a columna da, eh, do fronte. Eh, eles, pois, eh, non sei se polo descoñecemento ou porque o operario que o fixo limpiou todo porque dixo, mira, aproveito, estou aquí e limpo toda a fachada, limparon o capitel a presión e con produtos químicos que se utilizan para limpiar, porque o que estaban a, a limpiar era eh, pintadas de grafiti que había na... Pois pues, imagínate, eso se utiliza un produto corrosivo uh -huh. que corre a pedra. E, seis meses despois, o, a, a concelleira que estaba nese momento, que era Mercedes Rosón, pois eh, sei, por declaracións que hai en prensa eh, dixo que non que o capitel que non había sufrido dano algún que non pasaba nada pero na a familia non se lle comunicou nada non se lle notificou e bueno, pois di un pouco que a administración fai e desfai eh co tema se non, se non está a familia ou bueno, as persoas que que teñen interese detrás, por iso hai o motivo tamén, dos motivos da asociación. Uh -huh. E además din que non falan só so de cuestións económicas, non é que pidan cartos, senón que piden un pouco, pues respeto, non en primeiro lugar. Claro, eh non está pensada a asociación para nin se vai pedir subvencións, nin, nin o sea, non está na idea da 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 asociación, non, non se creou con ese fin, o fin é dignificar a figura da sorei eh, velar pola súa, pola súa obra e eh, intentar pois, eso, pois, facer un catálogo pois, un dos medios de, que se pode, co que se pode acadar ese objetivo. Eh, pois, políticos, pois, o que decíamos antes, eh, sí que está ben contar con eles nun momento determinado para colaborar, Eh, hai unha certa predisposición por parte uh -huh. do Concello de Santiago que hai actual que con don Ángel Currás que é o alcalde e máis por don Luís Aragunde que é o alcalde de Cambados en colaborar con esta asociación porque entenden que vo para a ciudadanía de tanto de Santiago como de Cambados. Bueno, <laughs> de feito si vieron os dous alcaldes, non na, na presentación da, da asociación, por lo menos unha mostra de boas intencións a priori. Non a priori, eh, bueno, falando con eles sí que teñen intencións, o que pasa é que bueno, eh sabemos como está o tema económico, eh non, non pensamos que sea eh primordial eh as actuacións, eh, porque non son usentes todas, pero si sí é primordial o poñerse a andar porque levamos 50 anos de retraso. Non por... Nin queremos correr agora todo o que non se fixo antes, porque tampouco ten sentido. E aí entona un pouco a mea culpa a familia, non? Porque po poido facelo antes e non, o... non o fixo por os motivos que foran. Uh -huh. Pero entendemos que pois, para Sorei é unha maneira de dignificálo, e intentar que se poña en valor pois, o que a figura e a obra dele. Falábamos antes dos aniversarios non? en relación a, a Sorei, o ano que ven toca outro, se non me equivoco, os 125 sí. anos do, do nacemento, non sei se teñen pensado pois, pues, algunha actividade aproveitando pois, pues, iso, esta efeméride para, para lembrar a figura, para seguir poñendo en valor. Sí, eh, vamos, vamos ver. Eh, en proxecto hai, unha administración, que non é un concello, nin, nin asunta, nin... Uh -huh. eh, facer, unha, facer unha exposición de Isa Noso Local e de agradecer eh, bueno, eh, un local... Bueno, non vou a poder adiantar <laughs> todo, porque non está todo cerrado, pero un local pois idóneo, que pensamos idóneo, para ese tipo de exposición, se enclavado un sitio, pois eh, do mellorcito non que pode haber para, para facer unha exposición. Entón, pois sí que hai colaboración, e ese tipo de colaboración é que queremos, o que non vamos, imos pretender, é que sufraguen gastos pois que eh, teñen que ir para outro tipo de... Entendemos que teñen que ir para outro tipo de, uh -huh. de cousas, non? De... Uh -huh. Non corren vos tempos tampouco para andar pedindo, non? non, non a xuda das administracións. Non. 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 <laughs> Dicia, esa exposición, non sei se teñen pensado algún outro evento ou algúnha outra iniciativa para reivindicar a figura da Sorei. Si, sí, vamos a ver, en Cambados, o alcalde eh, don Luís Aragunde, <coughs> pois, eh, bueno, outro día ainda o comentamos, eh, vai poñer en marcha, pois, actos eh, para comemorar, pois, tanto ese día... O a o nacemento, como despois ao longo do ano, como fixo pois, durante todo o 2011, porque, bueno, hai que lembrar que a Xoreia, ainda que é adoptado con Postelán, uh -huh. é de nacemento cambadés, non? Entón, eh, ten un cariño moi grande hacia, hacia a escultura e o arte en general eh, o alcalde, eh, sempre se volcou e eh, nos animou, xunto con Ángel, non para, para facer isto e eh, bueno, cando tivemos trato con eles eh no 2011 co co gallo do uh -huh. do 50 aniversario do pesamento, pois eh sempre eh animaba, non, hai que facer, hai que facer. Claro, o problema de facer é que a Sorei entendemos que é unha persoa que merece pois un trato especial, eh non vale facer por facer, uh -huh. porque ao mellor o que estás facendo para dignificar quizáis despois vai na súa contra. Entón, queremos ir despacio, queremos facer as cousas ben, o do catálogo o temos en marcha, pero vai levar tempo, porque, bueno, eh, ainda non temos moi claro incluso pois como facer para catalogar toda a obra que hai en Sudamérica, pois en Buenos Aires, en Montevideo, en, en Asunción, uh -huh. bueno, en todos esos lugares onde hai eh, obra da Sorei, como facer para poder chegar a ela dunha maneira pois eh que sea economicamente viable, ¿no? Uh -huh. O sea, si sí, estaría moi ben marchar alá, pero bueno, eso leva leva os cartos, ¿no? Uh -huh. Non sé si sei se neste proceso de catalogación pensan que aínda se poden atopar con algunha sorpresa. Eh, si sí, algunha sorpresa xa nos atopamos, uh -huh. que pasa que eh temos a uh -huh. sorte de contar con eh e eh, a Xorei pois era moi estudioso e moi detallista, non? Entón na casa o seu o seu fillo que garda casi todo que o que tiña del, non? Pois con moito recelo e bueno, e, moitos documentos. E, ten unha listaxe feita por el onde acredita pois a localización, o ano de fe, onde uh -huh. se fixo e mailo o prezo de o prezo de casi todas as obras, non? Pois de preto de 200 obras. Eh, si sí que hai algunhas que non están, pois, pues, eh, incluso pois, pues, probablemente todas estas que, que regalaba, non? pois pues, uh -huh. a xente que pasaba polo taller pois, pues, non as anotaba, pero si sí os encargos que facía ou as ventas que facía anotaba, pois... Pues, eh, Entón, pois, pues, partimos dunha base boa, o que pasa que o problema é o que che decía antes, non? Pois, pues, uh -huh. claro, vendeu unha fai 90 anos uh -huh. e agora topa o que a ten, non? E eh, ainda por riba, pois, pues, ainda que a lei o exige que o que vendedor eh, comunique aos heredeiros onde está a peza para poder facer un seguimento dela, non se cumple, polo menos, non noso caso, non se cumpliu nunca. Non? Todas as obras que, han, obras que han cambiado de mans eh, non nos han comunicado, nos hemos enterado por la prensa ou por indagacións nosas, pero non... Tenho unha estimación de cantas poden estar en paradoiro descoñecido agora mesmo? Bueno, na página web, que temos unha, <coughs> unha página web creada, eh, temos unha fotogalería a título só para que a xente vexa, non é uh -huh. un catálogo, ni moito menos, porque moitas delas, pois, pues, desas fotos, ainda non as fixo pois, pues, o, o, fotógrafo que uh -huh. temos, e, bueno, pois, pues, as fixemos nós ou veñen de fotos antigas que hai na casa. Entón, xa, e aí, aí, preto de media dúcia de de obras que están con fotografía, están catalogadas, pero están en paradiro desconhecido, porque, bueno, xa las se perderan ou se perderon nos últimos 50 anos. Bueno, pues, moito traballo por diante para, para a asociación, deseamos xes moitísima sorte, rematas en noso tempo, moita sorte e que consigan o objetivo último, non? Que, que se fale de Asorei e que se coñeza o traballo de, de Asorei. Moitísimas grazas. A ti. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Lembro es un día máis que sigan informados a través de Radio Bradoiro, da página web del Correo Gallego de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8 e cuarto da tarde. Grazas pola súa atención.